Bueno, mientras os van preparando, pues vou presentando. Na siguiente charla vamos a ter tres diferentes perspectivas ou puntos de vista da arqueoloxía profesional hoxe en día. Desde o punto de vista dun funcionario da Administración Autonómica, Xulio Carballo, dun empresario de Citania Arqueoloxía, Israel Picón, e dun asalariado, dun obreiro arqueólogo, Lino Gorgoso, que traballa en Adro Arqueoloxía. Cabo que irades? Sí. Bueno, queremos empezar dando as gracias ao Concello de Boiro, Centro Arqueolóxico do Barbanza, por esta invitación para os 12º encontros, especialmente a Víctor Barbeito, por darnos a oportunidade de expoñer a nosa visión sobre este tema que, bueno, desde logo está nos medios, estáse falando moito do asunto. Dividimos a nosa exposición en tres apartados, cada un de nós vai a falar dun deles. Eu vou a falar en concreto da arqueoloxía como profesión. E quería empezar, xa que teño pouco tempo, de falar de que é arqueoloxía, que entendemos por arqueoloxía. Existen tres definicións. A primeira fala dunha disciplina de investigación da historia a través dos seus restos materiais. Tamén, a nivel académico, é un período entre a prehistoria e a historia antiga. En terceiro lugar, son unhas técnicas que permiten recuperar a información do pasado a través da aplicación de métodos que hoxe están bastante desenvoltos en todo o mundo. Igual todos os que estamos aquí sabemos que é arqueoloxía. Somos 350 persoas interesadas por esta materia, pero non sabemos moi ben, polo menos eu, cada vez o teño menos claro, como se chega a formar un arqueólogo. Nos distintos lugares do mundo, un arqueólogo defínese pola súa formación, que normalmente parte de estudios de antropoloxía ou de historia, e desenvolve a súa actividade na búsqueda dos restos de actividade humana ao longo de cada período histórico. Moitos de vos pensaredes que para ser arqueólogo o normal é cursar uns estudios superiores, regrados, normativizados, como pode ser a medicina, o abogado, un psiquiatra, onde todos sabemos que hai que estudiar para ser cada un deles, pero a arqueoloxía non é así. No Estado español, podes estudar o grado de arqueoloxía de 4 anos na Universidade de Barcelona, Autónoma de Barcelona, na de Barcelona, na Complutense de Madrid, e dende fai pouco existe un grado conxunto das Universidades de Sevilla, Granada e Saén. Ademais, no veciño Portugal existe un grado de 3 anos impartido polas Universidades de Miño, en Braga, o Porto, Coimbra, Nova de Lisboa e Lisboa, complementado con un mestrado de 2 anos que tamén se pode estudar no afamado Instituto Politécnico de Tomar. Antes do Plan Bolonia, o reducido número de alumnos perante o exixido quórum das universidades motivou que a arqueoloxía aparecera como das ciencias auxiliares da historia, estudiándose nesas facultades, que normalmente son de Historia, Xeografía e Historia, ata 54 en total, ademais da UNED, en España, pero non todas elas ofrecían especialidade de arqueoloxía. Para o noroeste, a USC e posteriormente a UVigo, Facultade de Ourense, imparten materias de arqueoloxía nun número variable, 20-24. Estas son as que tenes en pantalla son da USC Promoción 2000-2005. Dende os anos 90, a USC, a Universidade de Santiago de Compostela, encadra na Universidade de Xeografía e Historia a asunción de varias especialidades entendidas como ciencias auxiliares da historia, entre as que está a arqueoloxía. Os diferentes plans académicos variaron o nome da especialidade, itinerario, orientación, pero o alumno que cursaba as materias específicas acadaba esta especialidade de prehistoria e arqueoloxía. De feito, moitos alumnos da Universidade de Ourense, da Facultade de Ourense, viñan a cursar o último curso a USC para poder ter recoñecida esa especialidade. Ademais de outras carreiras troncais que a arqueoloxía, como pode ser Humanidades de Ferrol e Lugo. Como vedes, aquí está un título xenérico da USC, podedes ver, remarco, as especialidades recollidas nel. Deste marco universitario saen case o 77% dos actuais profesionais da arqueoloxía en Galicia, que cada un deles cumpre a súa función, un licenciado en Historia, coa especialidade de Prehistoria e Arqueoloxía, tiña todas as garantías, cunha mínima experiencia, de que a Administración, a Dirección Xeral de Patrimonio, autorizase unha intervención ao seu nome. Pero este panorama, xa de por sí complexo, como podedes ver, muda no 2013 co Plan Bolonia, que motivou un importante rebumbio nas titulacións.
e que é o leitmotiv de unha problemática que estamos observando recentemente. Esta problemática parte da eliminación das especialidades, os títulos deixan de recoñecer estas especialidades, polo cal os alumnos aparecen simplemente como graduados en Historia. Ante este déficit, créase, por parte da USC e a Universidade de Vigo, un máster de Arqueología e Ciencias de la Antigüedad, que intenta paliar, no posible, unha especialización en asignaturas que non se conseguen, que cursan xa no grado. O problema é que, debido ao quórum tamén recoñecido, moitos alumnos de outras carreiras entran a formar parte deste máster e, con un ano de máster, de cursado de máster, entenden que poden exercer actividades arqueolóxicas que hoxe en día non lle son autorizadas debido a que, como di a propia Secretaría Xeral de Universidades, o que habilita para un profesional exercer a arqueoloxía é o grado. Mais aló deste problema acuciante nos últimos anos, os arqueólogos temos un modo de vida ata certo punto peculiar, e dado o reducido número de actores, aproximadamente 200 en Galicia, 1200 en todo o Estado, e pola, digamos, recente implantación a nivel de uso será obligatorio nas obras. A arqueoloxía nace en Galicia a partir da Lei de Patrimonio Histórico Español do ano 85, cando moitas comunidades autónomas, igual que Galicia, se dotan de órganos administrativos que regulan o patrimonio. En Galicia, a profesionalización adquire un incremento exponencial a raíz da Lei de Patrimonio Cultural do ano 95 e o Decreto de Actividades Arqueolóxicas do ano 97. E recentemente se aprobou unha nova Lei de Patrimonio Cultural do ano 2016. Esta profesionalización recolleu un importante número de xente licenciada en Historia, especialmente da USC, que entraron nun novo mercado laboral que demandaba man de obra cualificada, debido ás grandes infraestructuras do momento, como eran as autovías de conexión coa meseta, os corredores, como o Barbanza, o do Salnés, o do Morrazo, e outras grandes obras como parques eólicos, gasoductos, oleoductos, etc., que conlevaban unha grande cantidade de avaliacións de impacto, controles e seguimentos arqueolóxicos, debido á inxente cantidade de xacementos que existen en Galicia, actualmente 18.000, máis de 18.000, que nos convirten nunha das comunidades autónomas ou rexións de Europa con máis xacementos por quilómetro cuadrado. Este incremento da demanda de traballadores é o que convén chamar burbulla arqueolóxica, que será unha cantidade exagerada de profesionais que padeceremos as consecuencias da crise de 2008. Estes profesionais, doutorados, a veces doutores, con anos de investigación, con cartos investidos no Estado na súa formación, acabaron expulsados do traballo arqueolóxico. Ademais, as portas da administración local e autonómica pecháronse para eles pola imposibilidade de fazer novos contratos ou oposicións, polo que a situación foi insostible. A inversión pública e obras privadas tamén baixou ao mínimos, o que conlevou a un desastre profesional e abandono non só da profesión, senón de moitos xacementos que quedaron nunha situación desastrosa. Especialmente sangrante foi a situación nas universidades debido á xubilación de profesores ou a pronta desaparición de outros que non le conlevou unha remuda xeracional que se esperaba, deixando fora do ámbito de investigación a moitos compañeiros dedicados á mesma durante anos. A situación actual variou ligeramente desde o ano 2013, cando se produce un pequeno incremento no número de obras de arqueoloxía. Este incremento a nivel sindical, o que eu represento, amósase en que no ano 2006-2009 éramos case 135 traballadores, mentres que no ano 2011 pasamos a 80 e no 2013 apenas 70. Na actualidade superamos de novo outra vez a centena, coa entrada de novas xeracións xa formadas no Plan Bolonia entre 2013 e 2016. En calquera caso, a situación da arqueoloxía non é boa. Os profesionais amplamente formados e con experiencia seguen a padecer eivas seculares da arqueoloxía galega como os contratos temporais, onde só un 10% dos traballadores son indefinidos, baixos soldos en comparación con outros e a frecuencia do falso autónomo nas obras, faltas de medidas de seguridade, desplazamentos, vida familiar complicada. E realmente o que estamos vendo son perdón, teño que cortar un pouco porque me avisan de que teño que... Sí. Debido a esta lei do mercado, os profesionais existentes nos anos anteriores á crise coparon os precarios postos que xa existían, deixando fora do mercado laboral a auténticas xeracións de arqueólogos licenciados e a outros dos que xa existían na profesión. Debido a todo isto, os dous colectivos maioritarios, como son a Asociación Empresarial AEGA e o Sindicato ATAGA, pusemos en marcha o que chamamos Manifesto en Defensa da Arqueoloxía,
que con 150 asinantes pretendíamos reunirnos e poñer en funcionamento un grado de arqueoloxía que solucionara o problema da nomenclatura para os arqueólogos. As conclusións que chegamos logo de numerosas reunións é que todas as partes, Xunta, Dirección Xeral, universidades, concordan con nós na necesidade da creación dun grado de arqueoloxía. A parte de múltiples problemas que pode xerar isto no quórum, necesidade de 50 alumnos mínimo, que universidade sería que poña en marcha dita especialización. A realidade é que a día de hoxe seguen saindo profesionais de arqueoloxía nun marco laboral moi precario e que moitos deles sen o recoñecemento académico necesario para o desenvolvemento da súa actividade como directores, que ao fin e ao cabo é o que todos aspiramos en maior ou menor medida. Tras un periplo de reunións, como decimos, logo do manifesto, do éxito do manifesto, insisto, 150 persoas firmaron dun contexto xeral de entre 180 e 200, a nosa idea é seguir mantendo unha posición de imperante necesidade de crear un grado de arqueoloxía no noroeste, cun horizonte para o ano 2021, cando se reforme o actual mapa de titulacións de Galicia, e a pesares da xa anunciada reducción de orzamentos, sobre todo nas materias de humanidades fronte aos grados máis técnicos. En todo caso, para finalizar, coa finalidade de dignificar a nosa profesión, un dos principais elementos é comenzar pola raíz e poder definir claramente que é un arqueólogo, quen pode exercer as labores de arqueoloxía, non só de campo, senón a nivel legal, nun xuicio, nunha valoración, etc. E por iso consideramos que o grado de arqueoloxía, igual non só a nivel Galicia, senón interuniversitario, pode ser esa solución que todos esperamos para o futuro. Bueno, boas tardes a todo o mundo. A conversión da arqueoloxía nunha actividade profesional pois surdiu na década dos 80 e dos 90 do século pasado, como ben sabedes. A actividade pois foise considerando a vez que se foi desenvolvendo un corpo legislativo, primeiro a nivel nacional, pois a Lei 1685 do Patrimonio Histórico Español, que é fundamental porque con ela se troca o concepto de patrimonio arqueolóxico, o cual se considera como aquilo susceptible de ser estudiado mediante unha metodoloxía arqueolóxica. Este cambio de mentalidade enriqueceu o estudio histórico e a reconstrucción dos procesos socioeconómicos, o que implicou unha necesidade de dotar a xestión do patrimonio arqueolóxico en todas as líneas de actuación, coñecemento, protección e divulgación, de maiores recursos, tanto humanos como económicos. Ha sido unha mellor e completa formación. En Galiza houve que esperar 10 anos ata a lei do 8 do 95 e o decreto do 97, e a xestión arqueolóxica, como decimos, pois do mesmo xeito que se estaba a suceder en outros ámbitos de interese, transformouse nun novo nicho de mercado, o cal pois accederon profesionais liberais que comezan a sobrevivir pois, fundamentalmente gracias ao autoemprego. A Administración atópase ante a necesidade de supervisar e coordinar múltiples e variadas intervencións arqueolóxicas sin incrementar de forma proporcional o número de funcionarios á nova realidade e, por outro lado, tamén sin unha demasiada experiencia. Ben, dende o sector privado, a Asociación de Empresas de Arqueoloxía de Galicia, AEGA, e a Asamblea de Traballadores, a TAGA, traballamos moitísimo, incluso rifamos a veces, por acadar un primeiro convenio colectivo que regulase as condicións de traballo básicas. Refírome a salarios, horarios, xornada laboral, vacacións, contratación. Este convenio pois, é de obrigada observancia para todas as actividades propias do sector da arqueoloxía. De obrigada observancia, e o repito, para que quede claro, xa que estamos fartos de tantas e tantas e tantas irregularidades. Ben, a pesar de loitar e intentar regularizar as relacións laborais, houbo suspicacias e críticas, como podedes ver aí en pantalla. Por outro lado, padecemos un desdeño total por parte da Xunta en diferentes cuestións, como, por exemplo, o anterior presidente da EGA, Andrés Bonilla, e eu mesmo lle entregamos á Dirección Xeral de Patrimonio varias veces un patrón de control de calidade sobre a actividade arqueolóxica,
o cual pois, nunca se tuvo en consideración. Tivemos reunións coa Xunta solicitando que tomara en consideración a formación específica de prehistoria e arqueoloxía, o que consideramos que debería ser un requisito imprescindible para poder optar a ocupar unha plaza de arqueólogo. Non foi o caso. Enviáronse escritos en relación ao decreto 73-15 co que se regula a profesión de guía turístico. Nada, non nos fixeron tampouco caso. Sobre a lei de estradas, bueno, podría seguir así 5 minutos. Houbo e sigue habendo un caldo de cultivo idóneo para o incumprimento constante por parte de algunhas empresas de certas cláusulas recollidas no convenio colectivo, salarios por baixo do pactado, incumprimentos nas categorías profesionais, etc., así como unha mala praxis profesional. Estes incumprimentos buscan abaratar os custos finais do traballo arqueolóxico e provocar, por suposto, unha baixada na calidade do traballo. É lamentable a actitude neglixente, sobre todo, de algunhas administracións públicas, que contratan constantemente a este tipo de empresas chanchulleiras, hai que decirlo así, chanchulleiras. Ben, durante estes anos, e baixo paraguas de conceptos como voluntariado, arqueoloxía participativa ou social, apóianse dende moitos concellos, fundamentalmente, outros tamén, un modelo de intervención coa finalidade de sacar a foto, normalmente o alcalde, abaratar custos e incluso acadar vontades afíns. Por riba, a maioría do personal que participa neste tipo de intervencións carece de experiencia ou coñecementos en arqueoloxía. A plataforma do voluntariado en España, despois dunha consulta vinculante que fixemos no ano 2016, nos contesta isto que debedes aí en pantalla na parte superior. Xorden moitísimas dúdas e poucas sin respostas. Quen fai os estudios de materiais, como se fan as planimetrías, quen redacta as memorias, como se envían a datar as mostras, se é que envían a datar mostras, se hai un accidente laboral, por exemplo, quen se fai responsable. Aquí ninguén cobra, estamos seguros disso. O voluntariado sempre adquire visibilidade en tempos de crisis ou cando as administracións non cobren carencias que a cidadanía demanda. Anos despois chegou a Galicia un modelo rexenerador para o sector, eles decían, onde uns colaboradores pagaban sobre 950 euros e podíanse poñer mans a obra escavando un castro, así rezaba na páxina web. Era un modelo social no que uns pagaban por traballar e unha empresa obtiña un beneficio industrial. Volvimos a facer unha consulta vinculante tanto a TAGA como a EGA e tamén nos respondeu a Inspección de Traballo o que vedes no segundo párrafo. Ben, por suposto non podemos esquecer o escaso desenvolvemento do marco legislativo que regulaba e regula a actividade arqueolóxica. Como ben sabedes, como dixo Lino, hai unha nova lei, a 516, e seguimos co mesmo decreto, o 199/97. Despois de 20 anos de aplicación da primeira lei, claro que era necesaria unha profunda reforma da norma legal. Dende a EGA fixemos 34 achegas. Sabedes cantas foron consideradas? Ninguna. A principios do ano, recibimos a Directora Xeral de Patrimonio Cultural e mostrou a súa disposición a estudiar no novo decreto, que parece ser que se vai a redactar, incorporar achegas como, por exemplo, ten que participar o convenio laboral dentro do novo decreto, definir claramente que capítulos teria que ter, por exemplo, un proxecto arqueolóxico, un informe valorativo, unha memoria, definir moi claramente quen pode dirixir, como ben decía antes o compañeiro, e, polo tanto, calculase que en Galiza as primes realicen entre o 70 e o 80% das actividades arqueolóxicas. Polo tanto, reclamamos que se nos escoite e apoie. Non só queremos boas palabras e palmadiñas no lombo. Como podemos mellorar? Cando a Dirección Xeral autoriza unha intervención arqueolóxica sobre un xacemento, debe ter garantías de que o director ou directora teña unha formación teórica mínima, unha técnica e unha formación histórica relacionadas cos restos arqueolóxicos, así como unha experiencia acreditada. Ata agora estamos vendo que as autorizacións suelen ser máis ben de corte subxectivo. É imprescindible que a Administración teña un maior control da calidade dos traballos realizados, terá que apoiar as pymes perante os promotores, enxeñerías, construtores, que moitas veces son os que pagan as obras, non hai que esquecerse dese, que o único que pretenden é aforrar
e buscar o seu beneficio industrial, fomentar a contratación dos especialistas para enriquecer o coñecemento, os grandes esquecidos, aquí en Galiza, licitar intervencións rendibles, non como se están licitando, deixar de primar as baixas económicas, aínda que se escuden agora coa nova lei de contratos, etc. Entendemos que no noroeste debería de contar cun grao de arqueoloxía, como ben decía o meu compañeiro, e nos parece algo sorprendente que aínda non exista unha definición clara por parte do Estado e da Xunta do que se entende por un profesional de arqueoloxía. Por iso foi un dos motivos do manifesto que comentaba o compañeiro. Por suposto, claro que hai que facer autocrítica. As empresas de arqueoloxía temos que ter unha maior e mellor apertura cara á sociedade, crear un coñecemento histórico. Moitas veces non o facemos. Fomos testemunhas das bandazos da xestión do patrimonio ao longo destes últimos 30 anos. A maior parte dos datos das excavacións acaban en depósitos, en caixas, nos museos, e moitas veces nos entregan as memorias, pero para poder entregar as memorias hai que orzamentalas, que nadie se esqueza deso. E, por suposto, hai que traballar na liña da divulgación dos resultados, e cando falo de divulgación, non falo dos Iker Jiménez, nin ser quinta columnistas das redes, ou infantilizar o discurso, que tamén somos moi afeitos a eso. Por último, como non melloraremos? Pois estes días, como ben sabedes, se están abrindo as ofertas da contratación do Servicio de Xeolocalización e Delimitación dos Xacementos Arqueolóxicos da Comunidade de Galicia. Bueno, era un concurso de case 1 millón de euros, que parece moito. Inicialmente iban ser 1.200.000. E como vedes na pantalla, pois as declaracións o que transcende é que a finalidade da xeolocalización non é protexer o patrimonio, divulgalo e facelo máis accesible ao público e investigadores, senón facilitarlle o traballo ao clúster da Madeira. Esta forma de ver o patrimonio como un obstáculo e non como unha riqueza, baixo o meu entender, é unha pésima nova. Grazas. Boa tarde. Os meus compañeros foron moi puntuais nos 10 minutos que lle correspondían, espero que tamén ser igualmente puntual. Eu vou a falar, evidentemente, eu son, como se me presentou, arqueólogo da Administración Autonómica, arqueólogo da Xunta de Galicia, pero non estou aquí en representación da Xunta de Galicia en absoluto, estou en representación personal e dos meus compañeiros que temos falado destas cuestións. Ben, vou a falar de unha problemática derivada de toda esta, que son as intervencións arqueolóxicas, chamémoslle profesionais, entre aspas, entre comillas, que se realizan normalmente por motivo de obras, pero aínda que non só por elas. A arqueoloxía en Galicia está asentada desde hai 30 anos. No ano 1985, constituíse o Servicio de Arqueoloxía en Galicia. No ano 89 se crearon servizos provinciais de patrimonio cultural con prazas de arqueólogos e a partir de aí a protección do patrimonio arqueolóxico foi increscendo. Pero notase, non obstante, de distintos saltos. Algún deles é, por exemplo, da catalogacións e prospeccións e o inventario dese patrimonio arqueolóxico ou cultural que sufriu discontinuidades e despois falarei diso. Respecto ás excavacións arqueolóxicas, hoxe en día son habituais, ou os controls arqueolóxicos, sondaxes, menos habituais, por outras razóns, as excavacións arqueolóxicas. Pero as excavacións arqueolóxicas hai que preguntarse, porque non estamos nos anos 90, para que se excava. Non se excava para sacarlle un problema aos construtores e aos promotores, para trasladar uns restos a un museo ou a outro sitio. Evidentemente, nós sabíamos que eso non era así, pero que nos anos 90 se podería disculpar. Pero na actualidade non podemos disculpar esas situacións. Si se excava é para crear coñecemento histórico e senón que non se excave, que quede aí protegido. Si se excava, vamos a destruir eses restos arqueolóxicos, ese un xacimento ou unha parte dun xacimento e, por tanto, debe ser excavado con as suficientes garantías de todo tipo.
Débense realizar análises arqueométricas que sexan necesarias, non hai igual por que cargarlas ao promotor, pero hai que facelas, se non as paga un promotor, terá que pagalas a Dirección Xeral de Patrimonio ou a Administración Pública, pero non pode ser que vayan continuamente materiais que son orgánicos aos museos sin ser estudados e analizados e que poderan entrar na reconstrucción ambiental dos momentos históricos que se estudaron. Tampouco, aí vedes unha canalización de saneamento que rompeu un arco da ponte medieval do Burgo en Pontevedra, creo que foi nos anos 90, unha canalización sin autorización, que hoxe en día non sería, non creo que fose real que ningún concello, nin a propia administración tapase os ollos a este tipo de obras. É dicir, isto, en teoría, hoxe estaría controlado. Aquí probablemente non habería que pegar un salto, pero sí noutros aspectos. Por exemplo, as excavacións arqueolóxicas que se fan por mor de obras en ámbitos urbanos ou periurbanos ou en ámbitos de núcleos rurais deben agotar a potencia de toda a parcela ou solar no cal se construe. Non pode ser que se permita edificar nunha parte, nun 50% dunha parcela e outro 50% si ten restos arqueolóxicos merecentes de ser excavados non se escabe, que quede aí, porque quen vai a controlar que non se destrúan eses restos arqueolóxicos? Se non é así, mellor é que non se escabe, que non se construa ou que se construa nunhas condicións que non afecte o subsolo. Por outro lado, na arqueoloxía que non é a pública, financiada moitas veces polas administracións públicas, tamén hai que preguntarse para que se excava. Para poñer muros á vista e cumplir o gusto a un grupo de veciños, a unha asociación de veciños, a un concello ou a quen sexa. Eu entendo que ese non é a finalidade da arqueoloxía, poñer á vista muros ou ruínas de muros ou ruínas de estruturas arqueolóxicas que non son monumentos, senón que, se se excava, é para crear coñecimento. E a finalidade non pode ser esa outra, como son, desgraciadamente, a maioría dos investimentos das administracións públicas municipais, provinciais e autonómicas. Si as administracións teñen culpa, tamén temos culpa a veces os arqueólogos. É dicir, vou a falar un pouco xa o comentaba, que as intervencións arqueolóxicas teñen, e os restos arqueolóxicos e os xacimentos teñen información, documentos de carácter ambiental importantísimos ou de outro tipo para poder reconstruir ou valorar a economía, a poboación e a sociedade da época que se están desperdiciando moitas veces. Por outro lado, as excavacións arqueolóxicas deben entrar a valorar, e a administración tamén, se hai que recoller todo tipo de material arqueolóxico e perder o tempo siglando minúsculos anacos de 1 centímetro de cerámica, ou non é necesario facer eso, ou hai que empezar a descartar materiais arqueolóxicos. Todo eso está aínda por resolverse nestes momentos. Outro tema derivado das excavacións arqueolóxicas, as memorias. Evidentemente, na actualidade se excava moito mellor, moitísimo mellor que hai 30 anos, eso é indubidable. Pero como consecuencia do que comentaban os meus compañeros, sobre todo Israel, está un problema. Xeneran realmente coñecimento esas intervencións arqueolóxicas que están motivadas por obras? A miña visión é que non sempre, e por tanto, o que xeneran é un coñecemento sumamente básico, que acaba perdido en museos e sin publicarse, na maior parte dos casos. E con esa situación tamén hai que romper. Moitas das memorias na actualidade non inclúen elementos tan de detalle como a posición respecto ao norte, a posición respecto aos puntos cardinais. Antigamente se incluía unha flecha nunha fotografía dun norte, actualmente non se inclúe, pero é que as fotografías a pé de páxina non teñen unha orientación, non se ve se están feitas desde o norte, desde o sur, desde o oeste ou desde o oeste. Problema derivado dos medios digitais na actualidade, as escalas. Moitos dos planos que presentan as memorias non teñen escalas reguladas, porque aumentan ou reducen o plano sin telo en conta e non aparecen escalas gráficas. As escalas numéricas deben estar acordes e, se non, debese incluir unha escala gráfica, pero ese é un problema de información.
Bueno, por outro lado, seguimos tendo un problema de xeorreferenciación das intervencións arqueolóxicas. Propiamente xeorreferenciación, pero tamén referenciación por outras vías distintas. As memorias deben mellorarse notoriamente e para iso as administracións públicas e, sobre todo, a Dirección Xeral de Patrimonio deben implicarse no tema. Senón, non vamos a avanzar no coñecemento e o único que estamos é desenterrando restos que non falan de historia, falan de materialidades exclusivamente. Outro aspecto, no ano 86, xa recén constituído prácticamente o Servicio de Arqueoloxía, iniciou un programa de inventario do patrimonio arqueolóxico de Galicia por concellos que rematou a mediados dos 90. Rematou o programa, non a catalogación dos xacimentos arqueolóxicos de todos os concellos. A partir de aí, en anos sucesivos, os xacimentos arqueolóxicos entraron a formar parte do patrimonio por prospeccións e catalogacións específicas. Un concello pagaba unha catalogación, unha prospección para un parque eólico, unha prospección para unha autoestrada, etc. etc. Pero a pregunta de temos hoxe medianamente ben catalogado o patrimonio arqueolóxico en Galicia? Desde o meu punto de vista, non. No Concello de Lalín, por poñer un exemplo, coñecemos 30 mámoas que non están catalogadas, en absoluto. Ou este petrolifo, que vedes aí en imaxe, está sin catalogar por patrimonio e foi localizado xa hai uns anos. Entón, esa política non se debe romper nunca con ela e hai que recuperala. É probable que os políticos teñan medo a que se catalogue o patrimonio arqueolóxico porque son máis problemas para as infraestructuras ou para obras, pero non debería verse o patrimonio cultural e o patrimonio arqueolóxico en concreto con unha perspectiva negativa, senón positiva. Por último, e xa para rematar, temos aínda que mellorar bastante na divulgación e na dinámica da didáctica do patrimonio arqueolóxico. Calquera divulgación do patrimonio arqueolóxico, en principio, é boa, pero non se debe reducir a titulares ou a eslogans e debe ter unha finalidade máis que igual máis opaca, igual máis de fondo, máis ben vinculada á xente e aos propietarios dos xacimentos arqueolóxicos que normalmente no 90 e pico % dos casos son particulares. Isto é a alusión de que os concellos está ben, pero nós os arqueólogos lle deberíamos modificar esa visión do patrimonio que é desenterrar muros para poñelos a vista e telos como un atractivo turístico. Finalmente, a divulgación do patrimonio arqueolóxico pasa tamén pola súa musealización e a valorización. Pero esa é unha idea que vende moi ben en fondos europeos, con fondos europeos, en un ano, en 2 anos, en 3 anos, pasados 4 anos, eses xacimentos arqueolóxicos, toda a cartelería, todas as infraestructuras xeradas aparecen abandonadas e, o que é peor dos casos, entonces, para que se fixo ese investimento? Se vai acabar morto pola vegetación e arruinado. É dicir, hai un abandono do patrimonio arqueolóxico que non se debería, ou se interven, é garantindo un mantemento e conservación futura, non nos próximos 2, 3 ou 4 anos. Por último, e para rematar, que non quero entrar nesa problemática, quédanos nos anos vindeiros por entrar na problemática da arqueoloxía municipal. Os arqueólogos municipais deben ser arqueólogos da Administración Autonómica bis, é dicir, reiterar os aspectos administrativos desa administración autonómica? Eu entendo que non, que poderán ter unha vertente administrativa en parte, pero deben ocuparse de outras cuestións, como é a protección, a protección real, física, a valorización e a divulgación do patrimonio arqueolóxico do seu concello, porque están máis próximos aos usufrutuarios dese patrimonio e aos propietarios e aos propios xacimentos. Algo máis que agregar? Bueno, pois nada máis, moitas grazas.